A caixa mágica! Érase que se era, vamos a empezar así, un conto misterioso de moito medo. Pero moi bonitos. Resulta que esto que vedes aquí, aparte de ser un mural, tenemos un pouco de imaginación, vemos unha rúa dunha aldea calquera, dunha cidade calquera, dun pobo calquera. Vemos aí unha tenda de pipas, hai aquí vemos un quiosco moi bonito, vedes, verdad? Sí. Unha carnicería tamén a vemos, está o señor cortando aí, moi ben. Vedes esto? Védelo. Sí. Quen non o ve? No. A xente con imaginación e lista o ve. A que vos tamén o vedes? Sí. É un can pensando nunha farola, mira, está aí. Pois, vamos facer pobre. Pola rúa estaban paseando uns irmáns. Xiana, Enara, Corán, Pablo. Estaban moi contentos. Aí os temas. Iban paseando pola rúa, non sabemos que queren. Vamos a intentar escoitar, facer como que somos máxicos e podemos escoitar o que eles din. Dixo Xiana moi emocionada. ¡Qué día, irmáns! ¡Está estupendo! ¡Teño, mira! E dixo Xiana, non a perdas. Non a perdas. Entón Enara preguntoulle a E Corán. ti trixache os cartos, Coral? Pois claro, tomas mamá. Dixo que os mandase ver e que non os estivese enseñando por aí. E mirou que tiña aí os cartos. Onde están os cartos? Eran uns cartos imaginarios. Mirade que cartos son. Védelos. Sí. É igual co do can e a farola, igual. Enséñame os cartos. Son billetes, os de 100 euros. Estaban todos felices, disfrutando, entreténdose en vez de facer os recados, a verdad. Cando de repente chegaron uns nenos e nenas coñecidas no barrio, non pola súa bondade. Unha especie de pandilleiras, nenas malas. Mirade que caras de malas levan. Son moi malas. Todo o mundo no barrio lles ten medo, pero es unha que baila. Unha delas saludounos. Hola, Xiana, Enara, Coral e Pablo. Pablo dixo moi asustado. ¡Ay, Dios! Tengo que repetirlo para el espacio porque no lo entendimos. ¡Qué rabia! Xiana díxolles. ¡Ganadme Óscar! ¡Buen día, mis amigos! ¿Cómo estáis hoxe? Vexuquines de recadiños. Entón Enara intentou despistalos e dixo: Hola, non como crees. Só estamos. Solo estamos dando un paseíño. Coral berroulles. ¡Déixanos en paz! E continuou dicindo Pablo: Só ves. ¡Só ven! Entón Iria dixo enfadada: Para molar... Eu, ja. Veña, que xa vin eses cartos, traide pa aquí. Pero non é xusto. E dixo Xiana: Non chos podemos dar hoxe. Non me los podemos dar hoxe, non era nosa asignación semanal. E dixo Enara: Son para mercar. Son para marcar cosas que nos dixo miña nai. Entón dixo Sofía: A non tenos igual, pero que sen eses cartos.
cartos. Esta semana ainda non nos destes. Veña, temos presa, ou senón xa sabedes o que pasará. ¡Oh, no! Ante ese ruido horrible de chocar de mans, asustados, entregaron el billete. Pero non é xusto. Pablo berrou. Pero non o pagas, cara! Perfecto, meus amigos! Si Ana berroulle, non somos... Non somos amigos, digo, caeres normal, malosos. Entón Enara se preocupou moito e dixo: tranquila, Xiana. Tranquila, Xiana, que nos va a matar. Fixeron un xesto moi violento ás nenas malvadas, amenazando casi con pegarles se eles non tiveron máis remedio que fuxir sin os cartos para ir a facer o recado. Que malas son, quitáronlles os cartos. Dixo Sofía. Que non somos meus amigos, xajaja. Neso que entraron outros irmáns que tamén paseaban por ali. Estaban comendo un rico bocadillo, ainda quizás foi escravo pan. Primeiro son deses que primeiro comen un caído e despois se echan o pan por final, que non se posta o pan. Eles están, come que come. Cando viron as nenas malas, rápidamente agocharon os bocadillos detrás do lomo. Aí vendín os outros irmáns pan. E coa fame que teño... Hola, que tal? Esto vai un bo día, verdade? Non sei, diremos en canto nos decidides o que tedes detrás do lomo. Entón dixo Nuno. Non temos nada de nada. E dixo Iria, estamos... Só estamos lá no pasillo, jeje. E dixo a outra Iria, moi enfadada. Bueno, primeiro lle estirou das orellas fortemente e se queixaron de dolor. E despois díxolle. Dando un pasillo, ti crees que son tonta ou que son parda? Sí. ¿Qué? Digo sí. ¿Qué? Digo. Mellor non digades nada e amosadenos o que tedes aí detrás dunha vez. Adosaron unha man. E dixo Iria. Non temos nada. Entón Iria dixo. A outra man. E dixo Julieta. Estades engañados, non temos nada. E Nuno dixo. Temos que marchar. Entón Sofía enfadada amenazou moi feo. Amosadenos. Amosadenos a súa. Amosadenos todas as vosas mans. Non vos burledes de nós. Ou senón ides levar como sempre. Ante ese ruido espantoso, rápidamente deronlles os bocadillos. O que quedaba deles. Entón Julieta e Nuno, cheos de dolor e de rabia, dixeron. Adiós, mortos! E marcharonse asustados e chorando moito. Están chorando, quitaronlles a merenda. Pensade eso como é, horrible, non as deixaron disfrutar do pan. Que no soy a mí. ¡Ni me gusta entrar! Después se tiraron por ahí. Sí, tiralo, pero ahora recollelo outra vez, non? Mi bocadillo. Non o deixes esa. Como son de malos, tira que pan, que comida. Eso non se pode facer, Moi mal, ahora lévalo. Claro, ni siquiera. Moi mal. Que cousas estos abusóns, Moi mal. Rouban cartos, quitan a comida aos nenos. Moi mal. Unha nena nova paseaba polo barrio. Unhas nenas novas. Estaban moi contentas. E levaban unha bonita caixiña. Vamos a escoitar que di. Qué bonita día, varios. Estamos encantados de pasear con este tempo. No conocemos moito este barrio. Creo que nunca pasamos por aquí.
Aproveitaremos para disfrutar da miña caixa. Sentáronse e admiraron da caixiña que era moi bonita, moi bonita. Mirade que cara de admiración teñen percibendo a caixa. Que é unha caixa moi bonita. O que non sabían é que no barrio seguían as malosas. Ai, as veñen. Mirade pas malosas, non tedes medo, eu teño medo. Hola, rapaces, como estades? Podes aquí? Entón, dixo Iria, oxe, dixo, non, si foi Iria, Hoxe é o aniversario da nosa irmá Sofía. Pois felicidades! E que lo celebrar con vosos amigos? Os meus amigos xa me deron os agasallos. Agora se faltas ti. e ameazaron cus puños. Ela non sabía de que iba a cousa, pero non lle parecía moi bo. Vale, xa vale, xa sei. Vale, xa sei como se dice. Isto, bueno, é que eu non son as vosas amigas, nin vos non sodes as miñas amigas, nin todos estes irmáns teus. Pero unha familia numerosa. Si, claro, en canto non seis a túa caixiña. Isto, bueno, é que eu non son a vosa amiga. E penso que os outros amigos que tedes tampouco son de verdade. Iria se empezou a enfadar. ¡Estou me enfadando! Pobriñas, non lle digo. E de seguro, Seguro é por esa simpatía que tenes tan peculiar. Como non nos dias esa caixa, agora vas levar unha boa malleira. Sí, como dicía, moi simpática. Pero non preferíades ter amigas de verdade e que vos queiran e todo iso. Entón Iria berrando moitísimo dixo: ¡Danos a caixa dunha vez! a pobre xa non sabía que facer para desfacerse deste lío de que lle querían quitar a caixa. De repente dixo sorprendentemente: Vale, vou dicir a verdade. Esta caixa... Eu non estou aquí por casualidade. Vine a procura de entregarvos esta caixa mágica. Caixa mágica? Que palabras dis? Dama e punto. A nena malvada que faz resoar o interior dela volverá a ser boa e amada. E non só recibirá que se non tenemos ofrecerá. Non dis máis que parvada. Non temos os amigos que nos dá a gana. Eles dan porque nós queremos. Para que queremos máis? Non somos felices así. E seremos de máis que canto na rodea. Estades seguras? Non preferíades ter amigos de verdade? E que vos queiran de todo iso? Iria, dubidando, dixo: Non creo que faga. o que dice? O que dice é certo. Eu non sei ser amables. Pois claro que sabes. Sabes, claro que sabes. Esta caixa chamase a caixa Querte. É para que sexades boas, simpáticas, empáticas, agradables. Vale. Dema a caixa dunha vez, pesada, aburrida. Estades preparados para esta transformación? Entón colleron a caixa e Iria dixo: non creo. Non creo que dé o resultado. Así que en canto abramos, deixarásnos tranquilas. Pousou a caixa e probaron a ver se era certo que se iba a convertir en boa.
malas, Colleu a caixa e dixolle. Grazas, non vexo que fixera efecto. Dixeche, grazas. Nuria contrariada dixo. Non é certo, ou sí? Non o pode creer, é como se quixera facer o ben para estar tranquila. Entón dixo a nena da caixa, o que O debería que deberíades facer agora é ir na procura dos vosos amigos asustados. de ser. E ser vos e amados con eles. Iria moi triste e dixo, non creo. Non creo que quero ser vosos amigos. Escutámonos mal con eles. Dedes intentarlo. O a tienda da caixa quérote. Vale, pero acompáñenos, por favor. Necesitamos ter a caixa quérote. Pretenos para que fagamos de preso. Non sei vos porque teña medo. Vou con vos porque vos amados. E alá foron. Vos podedes creer, a caixa convertiunas en boas. Hasta xa parece que sonríen. Que cousa, son unha caixa máxica. Pero que non contamos é que os outros nenos desas dúas familias de irmáns estaban moi tristes. Aí iban pola calle. Moi vaya tristeza. No, iban aí. Baixade, por baixade. Iria, baixade, que senón non son eu penso. Estaban tristes e desolados por unha razón. Iria, vai. Perderon a merenda, polo tanto tiñan fame. E o peor, perderon os cartos para ir de recados. Ahora cando cheguen a casa van recibir unha bronca, claro, perderon os cartos. E o peor é que todas as semanas era o mismo. Todas as semanas lle quitaban os cartos e todas as semanas lle quitaban os bocaditos. Que horrible, estaban desconsolados. Xiana dixo: estou farta. Estou farta deses ausas xa. Dixo a Enara. Sempre non son o mesmo. As mamás que nos tiran nunca se saben nada. Dale la caja a María, neta Sara. Son moi violentos e non les importa nada. E por riba din que somos os seus amigos. Entón dixo Nuno, Eu non asuro. Caeme mal e non quero que afecte máis aos meus irmáns. Entón dixo Xiana, non te preocupes, amigo. Non te preocupes, amigo. É só que nos van chorar máis. Que non nos van a quitar. Entón dixo Enara. Os estaban listos. Aí veñen outra vez. Oh, no, ahora sí, e eles pensan que lles van querer quitar máis cousas. Rápidamente Coral amenazou. Iremos, que non nos queremos. E dixo Pablo, se vides... Se viren con mal caso, perdemos o tempo. Estate con todo. Canaíta, Dios. Entón dixo Iria Taboada. Venga, amigos, somos de aquí antes de que la apretar e insultar. Entón Sofía dixo. Esperad, hoxe é o meu aniversario. E dixo Julieta. E que nos importa? Entón dixo Nuria. Queredes vir? Queredes vir a esa casa a merendar, por favor? Este rapaz é farva. Entón Xiana se asustou de que andaba insultando a sus sons e dixo, Nuno, por favor. No, por favor, que nos va a petar. Entón Enara dixo, un entre. Un entre, dixeches, por favor. Sí, non creían o que acababan de escoitar, unha palabra amable das abusonas. E entón dixo Iria Novai, perdoade. Perdoade por roubarnos todo este tempo. Xa non lo volveremos a facer. Non nos enganedes, ladrós, abusó. Entón Sofía dixo, quero pediros perdón. Quero pediros perdón por facervos chorar e asustarvos. Toma, Pablo. Son as cartas que vos quitamos hoxe. Iremos devolvéndovos todo, en serio. Pablo, ¿Sabes lo que le pongo al papá? Queremos ser nuestros amigos de verdad. E que nos coñezades en tutoriales todos. Sinto moito. Son moi divertida e boa. Xo veredes esta tarde no cumpleaños de Sofía. Se queredes vir, claro. Pero como é que conestes tanto? e dixo Iria, Todo axuda a nosa nova amiga que nos ofreceu a caixa quédate. Comes unha caixa que con si faz soar o interior
Non o podía ninguén creer. Ali foron a Caixa e a súa irmá cara ao medio e ensinou a Caixa. De repente, cando todos a viron, quedaron sorprendidos. E dixo Julieta. Pero mira, eu teño unha igual. E dixo Xiana, a ver. A ver, meu pai e a miña nai. Tu pai regalou a miña nai a casa, yo e a miña nai. Entón dixo Nuria. Pero que pasa? Pero que pasa aquí? Entón non tivo máis remedio que confesar o da Caixa. Dixo pero mirando po público. Díxolle a todos. Pois a min regalaron antes, que foi o meu aniversario. É unha caixa decorativa, pero cando vi que materiales quitar e meter na historia que era máis. Queres dicir que a caixa non fai que sexa programable? Non. Fixéstelo porque sabedes facer. O sea que a Caixa non é máxica. Empezáronse a enfadar. Dixo Enara. Oh, non. Oh, non, creo que nos van volver a petar. Dixo Coral. Vamos a ser malos. E dixo Pablo histérico. Vou parado. ¡Estoy parando, matamos! De repente Julieta levantou os brazos e dixo. Non se non podo evitalo. E achegouse a eles e foilles dando o abrazo. Cousa que eles non esperaban, ricos abrazos. Eles eran malvados, ninguén lles daba un abrazo por voluntad. Non o podían nin creer. É a primeira vez que recibían un bico porque sí. E díxolles, siga vendo festa. Siga vendo festa na vosa casa. Sodes os meus amigos? Entón Sofía dixo, non sabía. Non sabía que podería ser boa. Sempre estou acostumada a conseguir as cousas verdaderas tamén. Agora sinto que non o necesito. Entón Nuno dixo, queremos ser os vosos amigos e coñecervos mellor. Entón Sofía deulle grazas a nena que levaba a Caixa. Grazas, non me fado por enganarnos. Estou agradecida. E entón, Queres ir a nosa casa a merendar? Sí, un pouquinho, que despois teño que volver a miña casa. entón dixo Xiana, nós primeiro. Nos primeiro temos que ir facer cejados, despois imos. Entón Pablo, que descubriu o conto da Caixa Máxica, colleu achegouse a Caixa Máxica e mentres acariciaba a Caixa Máxica, díxolle a todos os seus amigos. Mira para aquí, mira para aquí. Poderíamos pasar por la nosa casa para montar os recados antes de ir a ter con Sofía. A ver se funciona a caixa, e comer el pan para que non se máis tempo que hacer. Ai, quería utilizar a Caixa pensando que era máxica para ver se deixaban xogar máis tempo que a Play. Todos dixeron, ai, Dios mío, e por primeira vez en moito tempo abrazáronse todos e foron xustos ao cumpleanos de Sofía. Vaya pelota.